Suevo, Curalla, que está en Portugal, San Brás también, Montemociño, Montemociño que es un barrio, Olivo de Constantino, Santa Tecla, Devesa, Viladonga, es decir, son castros que vuelven a preocuparse de nuevo, o son castros que ya estaban en funcionamiento, pero digamos que hay una previdencia de este tema. Eso abandonando en algún momento el siglo VI. Después hay posibles ocupaciones temporales en castros donde aparece cerámica de este momento, entonces hay algunos ejemplos, hay bastantes más. Pueden ser lugar, posibles lugares de defensa de tipo militar. También, por ejemplo, podríamos engadir a Ipena Domingo, que está que nombró Felipe Arias. En todo caso, en este momento, las fortificaciones son muy mal conocidas. Hay, por ejemplo, fortificaciones como Castro Valente, o como Montaloya, o Galiñero, que pueden ser de este momento, pero son una excavación, es una datación absoluta, simplemente llegan, son hipótesis, ¿no? Seguro que existía fortificación en este momento, seguro porque en este momento la aristocracia o que falla militarizarse. La aristocracia abandona las villas y lo que falla es convertirse en una aristocracia militar. Es decir, militarizarse alrededor de los reyes suevos. Digamos que cambia su estrategia, ¿no? Aristocracia o su oposición a base de una serie de estrategias de poder. Una estrategia de poder puede ser adoptada terratenente, es decir, vivir en una mansión, controlar las tierras, explotarlas. Otra estrategia puede ser la do jefe militar, seguir manteniendo las tierras, pero olvidarse de su explotación directa y convertirse en un jefe militar que base a su poder sobre todo en la coacción física. Coacción física que ya no puede ser un ejército romano, que ya no existe. Bueno, si los castros, fecha del país del siglo VI. Es posible que en el siglo VII tengamos fortificaciones y puestos de control viarios, pero se os digo que esto es ainda uno de los grandes temas de estudio de la prosa. Bueno, funcionalidad. Esto me pasa un poco por arriba, porque lo que sí me interesa, bueno, aquí está la cabeza de cavidades menores. Las cavidades hay un sitio, una circunscripción político-administrativa galaico-romana. Los castros podrían ser cabezas de cavidades, por ejemplo, Viladonga, bueno, aunque ahí Felipe Ares seguramente podría discutir muchas cosas. Son resultado de la creación de una sociedad galaico-romana, es decir, no podemos hablar de que existe un sustrato indígena castrecho que está, digamos, oculto y que cuando desaparece el Imperio Romano vuelve a florear, ¿no? La sociedad de castrecha indígena fue transformada por la romanización, convertirse en una sociedad galaico-romana que siguió habitando los castros de algunas zonas, por ejemplo, en la zona lucense, vimos. En otras zonas, pues, es posible que sí, o es posible, pues, que hubiese una mutación en los asentamientos. Eso ainda tampoco conocemos, pero que no se podemos hablar es de que existe, digamos, una esencia étnica dos galaico, de la gente de este noroeste que por arriba creo es un estado romano pero que sigue superviviendo y que aflora cuando el estado romano desaparece, ¿no? Otra vez de vuelta vemos que las etnicidades se han sido para explicar estas cosas, es una cuestión pues de mutación social, de cambios económicos, sociales, políticos. Bueno, en algunos casos pueden ser asentamientos militares con diferentes funcionalidades como habíamos antes. A su pervivencia o abandono a partir del siglo V depende de factores que ainda no conocemos muy bien. Bueno, este es Viladonga, que vimos en una foto. Los asentamientos rurales abiertos, las vilas y las primeras aldeas. Bueno, las vilas son asentamientos aristocráticos, si hablamos de se ha hablado de Felipe Arias de los, no voy a existir de él. Hay una gran variedad, todos rematan sobre el siglo V, donde que algún ejemplo, una zona bracarense de prevención en el siglo VI, etc. Refiriendo un acceso a una aristocracia galaica autóctona que posee tierras, las explota y que en la posesión de esas tierras basea su poder económico y social, tienen funciones residenciales productivas y también puede que centros físicos, fiscales y políticos no rurales. Es decir, que esa aristocracia basea su poder no solo en la posesión de las tierras, sino también en ser oficiales del Imperio Romano. Por ejemplo, en Ponte Puñide, con el aglomerado secundario, Valil, en los 70, atopó un modius. Un modius es como un caldeiro para medir.
Ese Möbius ten unha inscripción na que dous drumviros, que son uns oficiais romanos, digamos, uns funcionarios, entre comillas, romanos, deixaron o seu nome, deixaron fala pois, de que este Möbius está é para medir o tributo. Non lembro exactamente agora a frase, pero eso é tipo. É un exemplo da existencia dun sistema impositivo. Porque un Estado romano, como un Estado, cualquier Estado, basearse na existencia dun sistema impositivo, é dicir, de coller a xente e cobrarlle, ¿no? Cobrarlle as cousas para manter a súa estructura estatal. En o caso romano sería igual. O caso romano, esta aristocracia, seguramente está moi relacionado co tema deste sistema tributario que era a nona. Como xa vos comentaba antes, coa desaparición do Estado romano, esta aristocracia cambia a súa base social, política, militarízase, abandona as vilas, seguramente comeza a construir fortificacións. De feito, hai unha vila romana en Asturias, a vila de Veranes, que é moi interesante, que é abandonada en o século VI, VII, construese, reformase e construese unha torre. E tamén, alrededor de Veranes, nesa época, no século VII, xa comezamos a coñecer que a existencia de fortificacións en alto que crean estas aristocracias militarizadas que podemos entender xa dentro do modelo que vos comentaba antes de sociedades xermánicas. Bueno, as vilas repregase como necrópoles, lugares de culto cristián, como víamos antes, e tamén no Imperio Romano Occidental coñecemos que se reempregan como lugares productivos, modificando as estancias para refacelas a novos usos. Isto apenas é coñecido, sobre todo porque moitas veces, cando unha vila romana excavada, pasase por riba destas modificacións, non? Eran cousas que non interesaban, non se deu moita importancia, por exemplo, en Toralla sí que algo se empeza a coñecerse disso, pero en outros sitios sí que se identificou, por exemplo, que unha estancia áulica, unha estancia con mosaico, que sería para recibir as visitas, e onde o aristócrata mostraría todo o seu poder e a riqueza, é reconvertida nun lagar. Coloca unha pía e fama un lagar de aceito de vino. Os factores para a mutación das vilas tardoantigas. Hacendo povos bárbaros. Isto é moi difícil de demostrar. É posible que no centro da Península Ibérica exista algún exemplo de que unha vila romana é destruída ou modificada pola acción de povos bárbaros, é dicir, pois, povos que formaban dos grupos culturais que formaban estes povos, pero non é nada seguro. Pois, cristalización das élites. Podería explicar a construcción de igrexas sobre antigas vilas. En contra do que se cree, hoxendía non se dubídase moito que os aristócratas creasen igrexas dentro das vilas. Isto era unha teoría que se tiña até fai pouco, pero novos estudios o que comezan a ver e a admitirse é que o que se faciera primeiro abandonarse a vila e despois por riba dela construir unha igrexa, que non é o mesmo, é distinto, ten a súa diferencia. Despois, ao fin do sistema de explotación vílico a favor de comunidades aldeanas. Iso hai que explicarlo. Agora falarei das comunidades aldeanas, pero se unha aristócrata, por exemplo, militarízase e comeza a formar un grupo armado ao seu redor e a asumir funcións militares que xa non pode asumir o exército romano, o que fai, moi probablemente, é abandonar a explotación directa das súas terras. Porque un grupo militar exixe unhas instalacións, unha fortificación, exixe un espacio habitacional e de acción distinto. Entón, o que fai é abandonar as vilas. Non perde a súa función, non perde a súa posición aristocrática, senón que a basea nunhas funcións sociais distintas. Isto, non sei se quedou claro, pero é un pouco o que se comeza a ver que pode pasar. Isto, obviamente, de momento son cousas hipotéticas. Cando atopemos unha vila abandonada no 470 e de repente vexamos que na mesma zona crease unha fortificación na mesma época, poderíamos comezar a comprobar esta hipótese que sí que se empeza a ver que a comprobar noutras zonas do Imperio Occidental. Bueno, tamén comeza a aparecer, aí de que en Galicia moi escasamente, asentamentos rurais abertos de tipo aldeano, dicir. Son asentamentos rurais abertos, con carácter productivo, onde hai xente que vive do cultivo da terra, pero que aparte son aldeanos, é dicir, son xente que ten o control directo da terra.
xa non é xente que vive adscrito con explotación agrícola, que controlada por un aristócrata, senón que, en certo xeito, comeza a controlar a terra, non se xa súa, pero comeza a controlar, a cultivarla, pues, por exemplo, por unha renta, un tributo, a alguén que xa non, a un aristócrata que xa non organiza directamente. E iso, o que fai é comezar a crear pues, comunidades aldeanas nas que a xente que ten a capacidade de controlar a súa propia explotación, aínda que a terra non se xa a súa, comeza a gallar xeitos de colaboración mutua, non? Unha aldea campesina, como dicimos en Galicia, por todo o mundo son todos moi parecidos, son xente que ten explotacións familiares, ainda que pode que a terra pues, fose, pues, do caseiro, fose caseiros, ou que a terra fose de cidade, o que sei, e que establece relacións de apoio mutuo entre eles. Isto é unha comunidade aldeana. Pois pode que neste momento comecemos a ver a creación destas comunidades aldeanas, que se caracterizan arqueolóxicamente por a existencia de construcción doméstica utilizadas en materiais de cabanas, que se organizan en conxuntos residenciais que incluen pozos, silos, basureiros, necrópolis e lugares centrais, é dicir, asentamentos rurais moi distintos dunha vila romana. Xa non existe un asentamento nobiliar aristocrático para colocar se articula unha explotación agrícola, senón que as explotacións agrícolas pasan a estar controladas por estas primeiras comunidades campesiñas, e o aristócrata pois é un señor que ten unha mesna que está obvio pois, na corte dos reis suevos ou que vive nunha fortificación, digamos que separase un pouco da desa comunidade. Isto, por exemplo, é que é o que topamos nas excavacións arqueolóxicas moitas veces destas comunidades. Isto é un perfil estratigráfico da excavación das Pereiras, perto de Ourense. Isto é unha excavación en Madrid. Vemos que estes perfis acumulativos, é un perfil, é un corte que na excavación, porque a excavación pasa cortes, e o vertical que queda, iso é o perfil. Vemos aquí, iso, esta especie como de cortes na terra, enchidos de material, aquí máis, non? E aquí vemos que Madrid pasa o mesmo. Bueno, isto é así. Estos son un asentamento en Madrid. En Madrid é un sitio onde se comeza a coñecerse millón este tipo de asentamentos que precisamente aparecen nesta época. Alguns deles aparecen mesmo alrededor de antigas vilas romanas. A vila abandonase e de repente aparece isto. Isto interpretase desde este punto de vista como que o señor que habitaba a vila marcha a cidade e convertese en unha aristócrata militar a explotación pasa a estar dirixida directamente por estes campesinos que organiza o proceso productivo, o hábitat, un sitio diferente. E que vemos en reconstrucción unha posible cabana. Isto é un libro francés, porque bueno, en Francia e en Italia teñen moito máis conhecido este tipo de estructuras, teñen xa listas dos tipos de cabanas que hai e todo iso. E aquí en Galicia comeza a aparecer outro perto de Santiago, un pouco máis tardío, do século VII, Estas comunidades rurais van ser as protagonistas da Idade Media. Estas comunidades serán precisamente, bastante probable, as que fagan as profesións colectivas nas igrexas rurais que desviamos. É dicir, que estas comunidades pues, son as que cando desaparece o Estado suevo e o Estado visigodo van quedar soas, van quedar elas en un Estado. E son as que van comenzar a fundar esas igrexas rurais nas que vai comenzar a aparecer esa nova aristocracia que está dentro das comunidades, que xa non está relacionada con un rei que vive nunha capital lonxana, senón que son xente que nace das propias comunidades, que dentro delas, pois, hai xente que comeza a ter unha posición predominante dentro dunha serie de cuestións diferentes, e a partir do século VII. Bueno. Isto é un pouco o que falei antes. Conclusións. Bueno. Aquí vemos que isto é unha pirámide que fixe na teseña e explica un pouco que era a organización galaico-romana, na época galaico-romana. Organización administrativa en cada convento, o convento era, digamos, a organización administrativa que está xusto por embaixo da provincia romana. Tiña unha capital, que por exemplo seria Lugo o Braga, ou Astorga, no caso galaico. Por embaixo tiña unha serie de quivitas que terían os seus centros de aglomerados secundarios e castros, os fundus, as vilas, e, pois, posiblemente, castros agrícolas, asentamentos rurais, e outro tipo.
Esto veo que va a mudar a partir do século V ou VI. Podemos elaborar un modelo que inclua dúas fases. Vou falar simplemente da primeira fase, século V e VI. Produce un lento esmoreamento, transformación dos asentamentos típicos do poboamento provincial romano. E vai se transformar, non? A transformación das cidades, sabemos como vai, que é o resistimo episcopal, como se fagocita, se organiza o espacio, achegase a necrópolis, o espacio ocupado, algo moi típico é o achegamento dos mortos aos vivos. Na época romana, as necrópolis estaban sempre fora dos asentamentos. Nesta época, no momento que se empezan a crear igrexas dentro das cidades ou dos aglomerados secundarios, comeza a enterrarse a xente alrededor das igrexas. Normalmente, cada igrexa tiña, moitas veces, unha reliquia dun santo. E a xente o que buscaba era enterrarse perto dos santos. Entón, comeza a crear os cementerios dentro das cidades e das vilas, que para nós é algo normal hoxe en día, pero que na época romana estaba prohibido directamente, non se podía enterrar dentro das asentamentos. E desaparecen casi que totalmente os aglomerados secundarios que falábamos antes. Só quedan as sedes episcopais, parroquiais e o asentamento comercial. Os castros son definitivamente abandonados, tamén abandonanse as villas, aparecen os asentamentos rurais de tipo aldeano, comezan a asomar. Todavía non están tipificados de todo, decir, os que aparecen en Madrid, obviamente, non serían iguais os que aparecen en Galicia. Pero en Galicia sí que se comece a albiscar a existencia deste tipo de asentamentos, por esas estructuras, ese tipo de lugares que comezan a aparecer en as Pereiras, perto de Santiago, etc. Tamén é posible que se creen fortificacións vinculadas a unha aristocracia militarizada. Este tipo de fortificacións son moi comuns noutros reinos germánicos. Que pasa? Que na arqueoloxía unha cousa é dicir é probable, outra cousa é dicir é certo.